Ola, son Ignacio Codesido, pois que non me conocedes, o alcalde de Touro. Estou aquí porque nominarme polo legado adoptivo. Non sei moi ben que é eso, pero bueno, trataremos de desarrollalo. Neste caso foi Xinto Pardo, ao cal espero non deixalo quedar mal. Unha das cousas que me apareceu así ao principio foi que estamos con o programa do Gozo do Ulla, no cal estamos inmersos moitos ayuntamientos, entre eles Touro. E, bueno, que sitio máis bonito para desarrollar ali estes ques. Se queredes, vides con nós e acompañados. Vamos! Por fin chegamos. Estamos en plena ruta do Ulla, ao lado da fervenza do Inferniño, un dos lugares máis maravillosos que ten esta ruta. Pasamos ao que está esperando todos, que son a nominación. Quero lle dar un premio, non un castigo, a xente que está colaborando con nós moitísimo no deporte, facendo os eventos que vamos facer durante este mes de julio. Como pode ser a marcha BTT, ou ben a carreira pedestre, ou a volta ciclista a Provincia da Coruña, que, bueno, unha das cousas que está seleccionada pola Diputación. Bueno, empezamos. Vamos a mirar as contas. Primeiro, Puga. Xa Ramón Puga, que é o monitor deportivo do Concello, pola labor que está facendo moi ben. E como coordinador, vamos meter a Monte, que tamén, lógicamente, ten todo moi controlado, que me gusta moito. Felicidade. E iba a meter a Vela, que é a concejala de deporte, pero prefiero case meter ao seu marido, Miguel Iglesias, que é o presidente da SD, tamén pola labor que está facendo, que organizando eventos e por aí. Entón, agora, sin máis, vámonos a dar o paso ao que está esperando, a meternos nesta ducha natural que temos aquí no Concello de Touro. Xa veredes que máis veces que moitos anos. Vamos, venga. Esto por aí, a misa por aquí. Vamos, vamos, vamos. Que nos vamos, ya. Vamos a ir sin sacar. No, se mueve así, se mueve así. Gozo do Ulla! Hostia.